o meu nome é Isabela Souto, veño a falarvos do capuchón. O capuchón é un traxe típico do entroido, neste caso do entroido de Verín, que consiste nunha túnica que te cubre de tronco a pés, é dicir, de pescozo a pés, que ten unha túnica ancha que ten dous bolsillos nos que se almacena a fariña, que a fariña tamén é un produto típico do entroido que se utiliza para manchar a cara da xente, para tirar. Dependendo do entroido, pois é un pouco eso, manchar e tal, pero bueno, hai outros entroidos, como pode ser o entroido de xiño, pois que hai un día determinado no que se produce unha gran batalla de fariña. En Verín actualmente é así, pero antes a fariña era un produto para manchar. Entonces, para protexerse desa fariña, utilizábase o capuchón, que podes poñer a súa capucha, ten unha capiña tamén decorativa, que sirve para protexerse. Además de protexerse, sirve para despersonalizarse, porque o capuchón non permite ver a forma do teu corpo, por decirlo de alguma maneira, sempre iba unha mascarita co que ibas completamente coberto e podías facer bromas sin que nadie supera que eras. Este ano en Verín iniciouse o primeiro obradoiro do capuchón, que é un taller no que aprendimos a confeccionar axudados dunha profesional da costura que se chama Carme Gómez, aprendimos a confeccionar o noso propio capuchón. Esta iniciativa partiu dunha idea miña, levei a cabo eso coa axuda da Carme como profesora, e a verdade é que tuvo bastante éxito, apuntáronse 13 persoas, e máis que por aprender a facer o capuchón, que tamén é unha experiencia moi chula, para que haxa, o objetivo principal é que haxa novos capuchóns, e que a xente se anime a facer novos capuchóns, porque podemos falar de recuperación, pero en verdad o capuchón non se perdeu, síguese utilizando, solo que con menos frecuencia, basicamente. E sobre todo na xente máis nova, pois non temos remesas de capuchos novos. Sí que é verdade que temos capuchos herdados, que vamos herdando das nosas familias ou veciños e veciñas, pero non hai capuchos novos. A raíz deste obradoiro do capuchón, ocurriuseme a idea de facer unha festa do capuchón, un pouco para, máis que ver eses 13 capuchos novos que saliron ás rúas, pois animar a xente a facer máis fora do obradoiro e, sobre todo, a tamén sacar os capuchos que teñen na casa, que son herdados e que a maioría deles teñen moita historia. E a verdade é que a xente responde moi ben, xa desde o principio as persoas estaban bastante ilusionadas con esta idea, pero bueno, sí que é verdade que o resultado final foi espectacular, veu un mogollón de xente e ademais todas as opinións que estou recibindo é que o pasaron moi ben, e iso está super ben, é o que eu quería, que, como digo, non é algo que eu faga por min, nin por nada, fíxeno, porque a min personalmente gústame o entroido na rúa, o entroido de estar pasando ben, tomando algo, escoitando un pouco de música e facendo bromas. Este día, que foi este sábado, día 22, houbo fariña tamén, algunhas persoas trouxeron fariña nos bolsillos do capuchón, pudemos tirar un pouco de fariña e mancharlle un pouco a cara a xente. A verdade é que estuvo moi ben. A xente pasounos super ben, os comentarios que recibín foi eso, que, jolín, que ao final era, pois, eso, unha festa pequena, porque non era unha macrofesta, e na que estaba por xente que tiña ganas de eso, de poñer o capuchón e de ese tipo de iniciativas, que son iniciativas pequenas, pero que teñen un obxectivo que é xuntar as persoas arredor dun traxe, dunha máscara, porque tamén saliron mascaritas, pois que hai moita xente máis maior que a min que bota de menos, que cada vez se vexa menos, tal. Entonces, bueno, a verdade é que estuvo moi chulo,
Estou moi agradecida con todas as persoas que me axudaron a levar a cabo esta iniciativa, todos os bares da Rúa Montemaior, o Alén, o Fidels, o Aturuxo, o Francesco e o Barnoia, que apoiaron a iniciativa desde un principio. Sobre todo, pois alegrome moito de que a xente o pasara ben, disfrutara, estea entusiasmada ca idea do capuchón. Que sí que é verdad que as festas triunfan porque a todo o mundo lles gusta a festa, bueno, non a todo o mundo, pero a xente que lle gusta a festa, ten ganas de festa, sobre todo nunha semana previa á Semana Grande de Entroido, nun sábado que quedaba aí un pouco colgado, pois foi unha boa excusa pa salir. E nada máis, eso é todo. Moitísimas gracias aos que viñeron. Eu, como consello ou como conclusión personal, invito a xente que queira facer cousas, rollo, si notas que na tua vila ou no teu alrededor ou tal, hai unha falta de algo, en vez de esperar a que pase, ou sabes que a veces centramos en dicir, ai non, é que se fixeran, pois facela nós, o sea, tirar pa diante, sempre hai xente que te vai apoiar. Eu neste caso tuve a suerte que me apoiaron os bares da zona, pero sempre hai xente que te vai apoiar de diversas maneiras, porque hai xente con ganas de colaborar, e xa está. En definitiva, eso. Moitas gracias. A Madamaxe era outra traxe tradicional do Entroido na zona da Ullosa, Sampaio, Covas, Meaus, Tosende. O principal obxectivo deste traxe era ridiculizar as persoas de alta sociedade a través da burla e da sátira. A forma de vestilo era moi diferente entre homes e mulleres. O das mulleres denominábase madama. E o máis representativo delas era un sombreiro de palla que adornaban con cintas de cores, lazos e teas de encaixe. Ademais diso, tamén vestían unha enagua, unha camisa, un pano con flores, moitísimas xoias e levaban sempre un canistrelo. E por outro lado, o home vestía o jalán, que tamén levaba unha camisa, un pantalón, un pano con flores, pero o máis característico del era a súa máscara. Estaban feitas con cartón, teas e adornadas con cintas de cores, postais e xoias. Neste día tan especial de Entroido, pois ían de troula e creaban un ambiente festivo, donde a madama se vía obrigada a tocar todo o tempo algún instrumento, xa fora a pandeireta, as culleres ou a lata, porque en caso de que deixaran de tocar, o jalán tiña todo o dereito de irlles levantar a saia. A Madamaxe levaba sen celebrarse desde antes da época franquista e este ano 2025 foi o terceiro ano consecutivo que o celebramos na Bullosa. É certo que empezamos fai 4 anos con un proxecto de recuperación ao cal se está unindo moitísimas persoas de outros povos, como por exemplo Covas. Bueno, só esperamos que pouquiño a pouco vayamos tendo máis información sobre tamén outras figuras e poidamos disfrutar ao 100% deste día tan especial para nós. Benvidos, benvidas a unha conversa ben especial. Hoxe é unha conversa pois que da man do BNG de Ourense serve para tomar este ciclo de Sen Ourense non hai país. É un ciclo de conversas que iniciou, se non me equivoco, en xaneiro do ano pasado, non? Sí? Xaneiro do 2024, no que puidamos, falar sobre problemáticas, retos e oportunidades para Ourense. É unha conversa moi interesante que, ao igual que todas estas, quedou subida na nosa plataformas de YouTube, de iVoox e de Spotify. Estas conversas tiveron continuidade con outras sobre o ciclo de outono que foi no mes de outubro. Unha conversa, que falamos sobre Samaín, defuntos, sobre os magostos, tamén un poquinho sobre o Nadal, e que a verdade é que foi un completo éxito. E hoxe ten continuidade co meu tema preferido, que é o Entroido, e do que vamos estar falando en dúas mesas, non? Xa puidestes ver no cartel, pero explico un pouquiño. A primeira mesa vamos a falar con diversos entroidos, pois un pouquiño sobre o proceso de recuperación e os retos que hai por diante, e xa polo medio haberá unha pausa na que vades a poder ver máis vídeos destas características para comezar coa mesa 2 e falar sobre retos e oportunidades e tamén unha visión do entroido dende o campo institucional. Insisto, todas estas conversas, incluída a de hoxe, quedará subida no YouTube, iVoox e Spotify. E ademais aproveito tamén
para recomendar a visita destas plataformas, porque ali temos outras conversas que levamos desenvolvendo nos últimos anos noutras xornadas de Entroido, non? Nada máis, o que digo sempre, se tedes un tipo de pregunta, reflexión, tentaremos metela, escribide sen problema, escribide no chat e dadelle aí, e vamos a pasar xa á conversa e a presentar as nosas convidadas e convidados. Vamos comezar pola miña dereita, temos a Antón Cao do Entroido de Sande, moi boas e benvido. Boa tarde. Temos tamén a Eliana Murias, o Entrudio de Viana do Bolo, benvida. Gracias. E a miña esquerda temos a Raquel Vázquez do Entroido de Maceda, que xa repite en Orgullo Galego, benvida. Hola, gracias. E por último temos a Antonio Monteiro, que é follateiro de Lobios. Benvido e graciñas por estar aquí. Toño Monteiro, sí, gracias. Graciñas a ti. Nada, vamos a comezar. A primeira pregunta, para ir directamente, que representa para vos o Entroido? E pregunto isto, non, porque moitas veces é certo que bueno, podemos pensar que o Entroido é un ciclo de 2, 3, 4 días, que é unha festa, pero non, é moito máis que iso, non? Entón, a miña pregunta, e comezo contigo, Antón, que representa, que significa para ti o Entroido? Bueno, o Entroido non só para min, pero para min tamén. Antigamente era a festa máis grande de todo ano. É dicir, para a comunidade da que estou falando, dun lugar, un currunchiño pequeno, unha parroquia moi pequeniña, era a festa máis grande de tal maneira que incluso comentan que aqueles velliños e velliñas que xa non podían andar, puñanos nos barcos da plaza, ben vestidiños, preparadiños, para que puderan contemplar a festa máis grande do ano. Estamos a hablar de comunidades rurales, agrarias, gandeiras, e entonces eso era realmente unha explosión de festa e de troula, claro. En concreto, en Sande, que é un crunchiño alá metido no concello de Cartelle, onde casi desemboca a Ornoia, tivemos a suerte, ao mellor, de quedar moi aislados. Non somos nin montaña nin ribeiro. Temos o ribeiro ao lado, pero tampouco somos montaña. Non somos. De tal maneira que ali acababa a estrada, ali o coche de línea daba a volta, eu dicía de pequeno que ali acababa o mundo. E iso, en alguma maneira, nos permitiu que o Entroido nunca se perdera. É dicir, incluso nos piores anos da represión franquista, ali non se notaba prácticamente nada. É dicir, sempre o Entroido, sempre, sempre, sempre. O que pasou ao longo dos anos foi que pouco a pouco a emigración, obviamente, pois, claro, a comunidade vai sendo cada vez menor, hai menos xente, e entonces foise perdendo forza, pero sempre, sempre se celebrou o Entroido. Eso vamos a tocalo agora, non nos adiantes acontecementos. Ben, pois eso que para min, xa digo, é a festa máis grande do ano. E ademais que é algo máis que unha festa, non? É unha celebración, do mundo ao revés, onde, que vou dicir eu do Entroido, se sabemos todos máis ou menos os que estamos aquí o que é, que a veces é unha exaltación, incluso unha transformación anímica, non? Do ánimo, pero da propia comunidade que o vivía dunha maneira especial. Teño que dicir tamén que nos últimos anos da ditadura, incluso da democracia, a comunidade estaba dividida entre os que son do Entroido, o que lle gusta o Entroido, gusta o Entroido, pero había persoas, moitas, unhas cuantas, que non lle gustaba, influenciadas posiblemente por o pouso da ditadura, e entonces tiñamos certas crítica, certa freno por moitas, porque non o vían ben. Entón había unha pequena división, pero o Entroido sempre se fixo, sempre foi pa diante, e fouse perdendo en algunha medida algúns persoeiros que despois houve que se foron recuperando nos últimos anos, pero que se perderon porque, pouco a pouco por eso, é dicir, na medida en que hai menos xente, hai menos participación, pois foron se perdendo. De tal maneira que, nos últimos anos, tomamos conciencia unha serie de persoas, de veciños, de que tiñamos un tesouro que tiñamos que recuperar e manter por nós e por a memoria tamén dos nosos antergos. E esa foi un pouco a maneira de iniciar un proceso de recuperación de figuras como son as bonitas, ou a figura do oso, ainda que permaneceu hasta fai pouco, o da vaca seguiu estando casi sempre, e o das abutardas, que é un nome que estábamos especulando de onde podía vir,
pero, bueno, chegamos á conclusión despois de estudios de que existe a palabra botarga e gotarda en Castela tamén, pero que resulta que despois no Ribeiro, un estudioso do tema na zona de Leiro, tamén existe a palabra botarga, de tal maneira que seguramente a deformación que se foi dicindo iban as botargas, e quedou a butardas, que agora escriben con V, pero para min que é con B. E a butarda é un personaxe máis sinxelo, é dicir, vestirse coas roupas máis bellas, ou casen que non te coñeceran para poder dar tralla, bueno, meterse ca xente, entrar nas cuciñas, roubar. Hai unha cuestión curiosa, porque... Vamos a entrarlle, Antón, antes de nada. Sí, vamos a entrarlle logo na seguinte pregunta. Perfecto. Vamos a entrarlle un poquinho máis neso, que aparte tocaches temas moi interesantes, pero primeiro quería preguntarlle a Eliana que representa, que significa para ti o Entroido? Bueno, é que para min, aparte de ser unha festa, é que é moitísimo máis. É unha tradición, unha identidade de pobo, un sentimento, e a xente que vivimos desde dentro é eso, é un sentimento. O sea, sentimos o que estamos facendo, non é poñerte un traxe e sair aí, non é tocar un bombo por tocar, sentimos o que estamos facendo, non? E para nós é iso, é unha identidade de pobo, é o que sentimos nós cando nos poñemos esos traxes, cando saímos e cando disfrutamos. Non só é unha forma de divertirse, é un ritual, é algo importante, é algo máis alá dun ritual e dunha festa, o sea, é algo máis alá deso, dunha festa. Tamén, no teu caso, Raquel, supoño que para ti o Entroido é moito máis que unha festa, non? Que nos poderías dicir que representa? Claro, o Entroido é como si se abrira un paréntesis de repente donde todo cambia. Aldeas que, digamos, no Entroido rural están esmorecendo, de repente énchense de vida, cambia a decoración, é dicir, engalánanse para estas festas, como podemos pensar, por exemplo, no fiadeiro de Carguizoi ou para os reinados, non, que se engalanaron as vilas para poder recibir a xente e facer a festa. A xente muda de personalidade, non... Bueno, eu son mitad de Maceda, mitad de Xinzo, e ali en Xinzo sempre din que hai xente que durante todo o ano non lle ves os dentes, porque nunca rin, están sempre serios, e chega o Entroido e transformase, e iso é xente que nunca ves sorrir e de repente pues, decide ser unha bailarina e está completamente inmerso, e iso só se pode dar no Entroido. E además é tamén unha época onde é moi bonito, non? Porque o Entroido é como a última festa antes da chegada da primavera, e a primavera é esa explosión de vida, e eu creo que hai como unha especie de pulso interno nas persoas, non? Desa especie de chegada tamén da vida absoluta, que fai que teñas moitas máis ganas de socializar, de estar fora na rúa, pasalo ben, estar ca comunidade, e tecens unhos lazos, unhas vivencias, sobre todo no Entroido rural, que son máis pequeniños e podes conocer máis ou menos a todo o mundo, que noutras épocas do ano non se dá. Entón, eso, como diela, é un sentimento, é algo que abarca todo, que é transversal a todo. En o teu caso, Toño? Pois para mí, apoiando tamén a toda esta, os compañeros, é unha transición do inverno á primavera, é un cambio de estación, é un cambio do frío, da chuvia, da lama nos camiños, que xa empezan a brotar as árbores, xa ves outra luz, ves outro sentido, outra ilusión, outra enerxía que te leva a esa festa que estamos todos a falar aquí do Entroido. Neste caso, somos dali o follateiro de Lobios, sentíamos, pasamos o martes que ven o martes de Entroido, xa íbamos a coller as mimosas, íbamos a disfrazar os burros, ou salir por ali cos follatos, a empezar a coser follatos, porque daquela non había cola térmica como hai hoxe, había que pegar todo o coser con follato nos curuchos e nos mandiles para salir a correr o Entroido. É unha festa que cambiamos de psicología, cambiamos de estado do inverno para a primavera, claro. Dicían, creo que era no Entroido de Laza, que para eles o Entroido, supoño que para todos, non? Que é o que marca o ano. Ali parece que comeza e finaliza o ano, non? E estás permanentemente pendente de, unha vez remata o Entroido, non? De xa
cun ollo no No outro. seguinte. No Sí, xa seguinte. estás no seguinte, sí. Sí. Tamén, xa continuo contigo, Toño, e é falar un pouco dos procesos de recuperación dos entroidos, non? Porque, houbo entroidos que tiveron continuidade ao longo dos anos, outros víronse afectados pola represión, polo franquismo, non? Pero tamén pola migración, un tema que afectou duramente. Entón, no voso caso, vamos a falar dos 4, Antón xa nos adiantou algo tamén, non? Sí. Pero no teu caso, no voso entroido desapareceu en algún momento, sí, non? E de desaparecer houve algún Eu creo que proceso ese fío do entroido ali, date conta que nós somos da Galicia profunda, o sea, a nosa capital, a nosa cidade está uns 60 e pico kilómetros de ali, entonces, como dicía, ti daba o coche a volta ao Coxelina, nós dábanos a 5 kilómetros en Lobios, o sea que para min en Lobios acababas o mundo tamén, eu son de Ganceiros, un pueblo que está ali a 5 kilómetros de Lobios. É unha zona moi despoboada, ademais. Bueno, sí, eu creo que hoxe o rural está totalmente despoboado, porque a xente a vella morre, os novos marchan porque non ten unha vida, digamos, unha calidad de vida como tiñamos que ter, pero bueno, non vamos a meter ahora nese tema. Estamos falando do que é o entroido. O entroido pa ali na nosa zona, ese tema do que é os follateiros, o sea, a vestimenta que eu estou representando hoxe, que son os follateiros, sempre houve esa cousa, e era raro que foras a un entroido donde fora ali por alrededor, en Grou, en Xendive, en Torno, en Xeás ou Ganceiros ou por ali, por os nosos pueblos, que non houbera un persoaxe que non levara os follatos, o sea, eso dos millos fomos investigando un pouquiño, porque agora con novas tecnoloxías pues vas facendo outras cousas que antes pues non levaban os tirantes como levamos hoxe con millos, ou as caretas feitas con millos, ou os chapeos ou os bastóns, o sea, é unha cousa decorativa que intentamos transportar e arraigar de todo o que sai do millo, o sea, desde os bastóns das cañas do millo hasta os follatos, o pelo, hasta, todo o que ten un millo, o sea, eu cheguei hasta a facer, non vou enseñar porque non o tiña aquí, pero bolsios con ratos ou millo, tirantes como Dolce Gabbana, se eu poño así o tirante, digo, este é un traxe de millo, un carallo, como é un carallo que é un galego, que é unha espiga rei desas roxas, que dibullo hasta o final, deixo un pouquiño así, e atrás dúas pequeniñas amarillas, e hasta o pelo da espiga, que é marrón, pois fago yo todo o pelo, e colgo adiante los chocallos. Pois tú sabes, nos desfiles, sobre todo, isos que ten así os ollos con joder, pero si, nunca vistes un carallo que... O sea que o millo ten unha variedade, un abanico enorme de posibilidades para facer un traxe decorativo. E realmente ali o que a represión, a presión do franquismo non afectou en cuanto a... Quero dicir, que houbera persecución ou que tivera que desenvolverse máis clandestinamente, entendo. Según o ailamento é por unha cousa tamén é por outra, o sea, se estás aislado... Pero tiñades cuartel da Guardia Civil, co cual... En Lobios, sí, conocíamos o sargento. Eso marca, E cando viñan a cabalo naquelas vestas, naquela capa, eu escapaba, tío. Claro, é que esa historia, pois a veces quedar aislado, pero tendo se tes o cuartel ali... Un día colleu o cura, o don Álvaro, que vai descanse, xa morreu onde vai, e dixo, Toñi, te ven aquí, por que escapas? E aí o Guardia Civil. Pero casi xa apurando o currículo. Non lle teñan medo, ven comigo, vamos a falar cuilos. Me cago na puta. Que medo pasei, tú. Eu creo que non me mexei por pouco. Viñan con aqueles mosquetós e con aquelas capas dos tricornios, aqueles cabalos que miraba para arriba, parecía que iban un elefante. Pero, sin embargo, non se metían cos entroidos, non se metían. E Raquel, no vosso caso, no entroido Maceda tamén houbo algún momento no que, como decimos, froito da migración ou do franquismo que desaparecera e se desapareceu houve un proceso de recuperación ou pola contra tivo continuidade no tempo? A figura do felo non desapareceu nunca. Claro, hai que pensar que un pouco que se fala aquí, as aldeas da Corga da Serra ao final están relativamente illadas, non é tan fácil acceder a elas, entón
non é tan fácil que a Garda Civil poida ter un seguimento. Entonces sí que daquelas non había tantos traxes de felos, entonces sempre había forma de que 1, 2, 3 felos saíran. Logo, claro, evidentemente, pues tiñas que tomar medidas. Veciños que te avisaban, escondían en palleiras ou ibas facendo que as chocas soaran menos para poder ir dun punto A a un punto B. Despois sí que é certo que o resto de cousas do entroido, como pode ser a figura da amarela, os reinados ou os fiadeiros, sí que foron esmorecendo. Si foi froito da represión ou da emigración, pois xa non o teño tan claro. Sí que hai recortes de prensa donde sale que había, creo que eran unhas rapazas, que foran levadas pola Garda Civil por estar en fiadeiros. Entonces, bueno, sabemos que polo menos durante o principio da ditadura sí que había. Logo, deixaron de facerse. Farán uns 10 anos, recuperouse a figura da amarela e os fiadeiros. O fiadeiro agora o máis coñecido é o fiadeiro de Carguizoi, pero bueno, os fiadeiros non é algo só dunha vila, sino que se facían en moitas vilas. E hoxe en día creo que hai algún que outro fiadeiro máis que se está empezando a facer. E logo este ano recuperouse a figura dos reinados. O mismo que os fiadeiros. Reinados había moitísimos entre moitas vilas da contorna. Nos recuperamos o fiadeiro entre Tioira e Carguizoi. Para quen non o coñeza, porque o reinado igual é a figura máis descoñecida, aínda que en outras zonas de Galicia eu creo que se fai, só que baixo outros nomes, son dúas vilas que o que simboliza normalmente algún tipo de proceso de confrontación. Entón, neste caso, por exemplo, que se fixo este ano, Carguizoi tiña unha disputa con Tioira, entonces Carguizoi sae de Carguizoi hacia Tioira, hai unha comitiva que ven custodiada por os felos, e chega á fronteira, digamos. Entón, ali, mediante un proceso de regueifas, hai que pedir dereito de paso, que esos ritos de paso son moi dados dentro do entroido. Permisos, chamamos nós. Claro. E entonces, entrase dentro da vila, unha vez dentro da vila, tamén mediante regueifas, solucionas ese elemento de conflicto, e logo hai un rito de confraternización, porque as dúas vilas quedan ali celebrando con comida e unha foliada. A veces pode ser un elemento de confraternización, o sea, de disputa, e a veces o que se fai é como que se parodia algún tipo de oficio. Non, por exemplo, a Asociación Aira das Mantas ten recollido o último reinado que se lembra, que é máis de 50 anos, e ali o que se facía era algún tipo de parodia estilo dentista, non? E despois facías algún tipo de broma con algún veciño da zona. Pero en esencia son eso. E facíanse, non sei eso, recuperamos pero moitísimas vilas. Habería moitísimos, e aparte o que comentabas de pedir permisos, ese que é un tema moi interesante nos entroides, porque pode parecer hoxe que non tal, pero no seu momento incluso había rivalidades e ofensas e batallas, non, entre aldeas, lugares, parroquias, etc. Non? Bueno, o caso concreto de, por exemplo, a parroquia de Sande, que ten 4 lugares, tiña 5, un estaba no nada moito tempo, bueno, pois dice que había entroidos nos 4 lugares. Claro, Sande é un pouco a parroquia é o lugar máis población, pero logo despois permaneceu hasta moito tempo un lugartiño que é ali que se chama Parbón e Sande. Entón rivalizaban a ver quen facía incluso mellores coplas, mellor entroido, quen non facía mellor, co cual eso daba unha riqueza, e había verdadeiros artistas que creaban, porque ali, ali chamamos de facer un número é unha parodia. Bueno, parodias dese tipo, de entremeses, coplas ou de tal. Entonces andaban un pouco a competencia a ver quen non facía mellor. Tamén estaba, porque todo xiraba en torno ao meco, o meco era a figura central do entroido, entonces a rivalidade moitas veces de roubarse o meco uns aos outros, andar nese tema, sí, non? Sí, sí. E claro, contan historias dos distintos lugares, de Prado, de Parbón e de Sande, que bueno, que son realmente verdadeiras obras de arte, é dicir, porque daban un xogo tremendo de unha xente, que unha comunidade rural que para que bueno, nós teño que dicir, por exemplo, que o de Sande como entroido, eu supoño que todos os entroidos naceron na mesma, nunha época tribal, non? De comportamentos tribales, donde nós, por exemplo, conservamos a vaca ou o oso, que para mí son animais que ven de celebracións tribales da mítica tribal antiquísima, e da esa casualidade que son reproducidas en moitos entroidos e manifestacións por Europa. Hai osos por moitos, vacas o mismo. Entonces, enraizan seguramente nunha antigüedade onde eran tribus que trataban de adaptarse ou adaptar á natureza. E aí ven, por exemplo, nós temos o caso da vaca e o oso, son dúas figuras
donde é un mundo ao revés, no sentido que a vaca ese día que sempre me ensiña, traballa, danos todo, ese día revela se escorna todo o mundo. é terrible, tremenda, e de rapaces tiñalle pánico todo o mundo, porque aquelo era que non ve, tiraba con todo. Yo oso que sería a fera que habería pronto nomás nesta zona, pois ese día vai encadeado, vai preso, botas a xente, todo eso, pero levan con a cadea, entón van turrando. Entonces, quero decir que son dous personaxes que permaneceron, case que chegaron hasta hoxe, que é unha reliquia, e foi unha sorte que permaneceron hasta hoxe, ainda que estiveron aí nun momento como que se perdeu, a memoria estaba aí, e eu recórdome deles, o sea que non hai moitos anos que tiñan, e foi unha sorte pois telos e recuperalos. Por eso, porque é unha riqueza que ven de tempos inmemoriais, é dicir, que eso xa, eso seguro que son... Sí. E no teu caso, Eliana, que nos podes contar disto? Ali mantívose sempre por partes, afectou a migración, a represión? Sí, ali mantivose, en Viana mantivose sempre. O que pasa que, bueno, na vila menos, porque na vila tamén había cuartel da Guardia Civil. Pero nos povos sí que se mantivo. Ademais que, bueno, falamos de que Viana ten 52 núcleos de población, aínda que antes había moita xente e, claro, na montaña, co cual aquelo non ali non chegaba a Guardia Civil. E sí que se seguiu mantendo. Perderonse máis polo despoboamento nos anos 90 ou así, o que é a tema das comparsas, que era o que estaba máis nos pueblos, nas aldeas, era o que había moitas comparsas, o que falabas ti das disputas, pedíanse permisos duns povos a outros, tiñan os seus personaxes, a señorita, o payaso, o vello, e sí se mantivo aí. O que pasa que co despoboamento sí que se chegou a perder, e agora fai como 6 anos pues, recuperouse, sí. E agora antes había varias comparsas, agora só hai unha, só somos uns cuantos os que a facemos, pero bueno, recuperouse, falouse coa xente maior, houve unha xente que foi recuperando polos povos todo o que facían, e se fai en disputas, e se fai o que decías ti, a disputa entre pueblos, a parodia de todo o que pasou no ano, e parodia se falase de, bueno, pues política local, piques entre veciños, este tipo de cousas. E bueno, a verdade é que é moi interesante o tema da comparsa. E o folión, quizás na época da represión era máis complicado porque facía moito ruido, pero sí que se mantivo no tempo, porque estábamos alonxados, claro, de todo. Pero o despoboamento eu creo que fixo moito máis dano en un montón de cousas que se perderon no Entroido. Me comentaba por aquí Carlos Ares, que lle mando un saúdo tamén, porque estiven... Carlos Javier Ares. Sí, estiven con el tamén en Manzaneda. E bueno, tamén aproveito que temos unha conversa con el no YouTube sobre animalario do Entroido galego, e di por aquí... Un saúdo tamén para Eliana, unha das grandes oficiantes do Entroido, benlle de herencia, porque se queres vos recoller endografía pura, vaite a ver a Elisa, que é unha enciclopedia das tradicións. E tamén comentaba antes con Raquel, que creo que estivo falando contigo por aí. Sí, dos reinados vino. Sí, dos reinados, tamén falando sobre o gran traballo que se fixo tamén no Museo Galego do Entroido. Tamén mandan por aí, bueno, que o traballo da recuperación dos entroidos. E retomando contigo tamén, Eliana, seguinte pregunta que teño, que xa é para todos, pouco é o papel da mocidade, non, dos vosos entroidos, no voso entroido, porque, claro, falábamos antes, non, que do despoboamento é unha cuestión que afecta os entroidos, pero tamén a veces estamos vendo como a xente nova está dando un paso adiante, participa deles activamente, entón, un pouco... Cal é a situación no voso ali en Viana? No noso Entroido, dende logo, hai relevo xeracional, pero sin ningunha duda. Ti vas a un folión e ves desde o señor de 90 anos ca súa ixada, que case xa non pode con ela, pero ves o neno de 3 anos con un bombo zumbándolle como se estuvera tolo. O sea, ti ves a nenos deso, 3, 4, 5 anos, non perden un golpe, o sea, tocan que, bueno, é unha pasada, e dende logo hai relevo. A xente nova ali está moi metida no Entroido, levan a tradición e mamámolo, vivímolo, sentímolo, que é o máis importante, sentímolo. E entón é moi difícil, porque é moi difícil que se perda, porque está por encima de todo. Ese sentimento está por encima de todo. Está por encima de persoas, está por encima de institucións, está por encima de todo.
E sí, aí nós sí temos relevo. Temos relevo porque eso, porque hai moitísima xente dende, pois eso, os nenos, os pais, os avós, os bisavós, e todos saímos a tocar e todos saímos ao Entroido. Esta pregunta facía cando dicía, non, que hai xente moza en moitos entroidos, en parte era tamén referencia por Maceda, non? Porque podes contar ti, pero sí que é certo que a participación da xente moza é moi importante, non? Quer dicir, hai de algún xeito relevo. Sí, además, eu creo que é importante falar desto, porque ao mellor pode valer un pouco de esperanza para entroidos onde non o poidan ter. Eu creo que hai relevo porque se traballou. Cando eu nacín a comezos dos 90 e cando eu era pequena, na miña casa todo o mundo se vestiu de felo. Eu nacín na Candeloria e para o entroido seguinte, que debía ter un ano, eu xa tiña o meu primeiro traxe de felo. Pero cando eu era pequena sempre había un chiste que se decía que había máis fotógrafos que felos. Vale, decir, había moi pouco. E haberá uns 15, 20 anos empezouse a facer unha labor moi proactiva de intentar revertir eso. Entón eu lembro que cando era pequena, por exemplo, contratouse unha costureira que despois puñase nunha sala habilitada polo Concello para que a xente aprendera a facer traxes de felo e así socializar o traxe, porque claro, antes había moi pouquiños, ou había que alugalos, casi nadie sabía facelos, e fixos un esforzo para que a xente poidera ter eses traxes. Despois xa fixos un traballo moi grande de pedagogía nos colexios, de ir aos colexios a ensiñarlle como é un felo, cal é a parte de como se ten que comportar, que tens que facer se o ves. Hubo tamén traballo diario de ir a un dos outros felos e a mellor dicirlle é que a mellor eses zapatos non son os que hai que for, ou... Claro, non é un traballo que teña resultados dun ano para outro, pero vas creando un camiño. Hoxe en día sí que se pode decir que creo que o relevo xeracional está máis que sobrado porque hai 300.000 felos, pero que ademais as recuperacións que se deron, gran parte do motor foi a xente nova. En plan, tanto a figura da amarela como os fiadeiros como os reinados foi a xente nova. E además, no caso de fiadeiros e reinados, que son o que máis cerca teño eu, é bonito porque no proceso de organización e recuperación, aínda que o motor foi a xente nova, conseguiuse que na organización estivera a xente maior. Claro. Entón, durante todo o proceso organizativo e de recuperación, ti estás debatindo ca túa avoa que está aí sentada. E ela pode dicir, non, é que eu isto lembro. Non foi como unha comisión de festas que ti faz e eles asisten, senón que os integras completamente. E claro, eso fai que aldeas que están moi despoboadas no rural, estás crecendo un lazo de comunidade moi grande que, claro, permite que polo menos a medio prazo o percorrido sea moito máis amplo. Efectivamente. Tú, Toño, que nos podes contar no vosso caso, no voso entroido? Pois tamén ao que é o relevo da xente nova que está hoxe apostando tamén por follateiros é de que temos obradoiros, temos unha especie de talleres onde vamos por os colexios tamén a convidar os rapaces a pequenos a que enseñamos a facer as caretas, a facer os traxes, para que vayan ao desfiles con nós, facemos un percorrido por todos os povos da comarca, hasta tamén temos as coplas ou os versos ou eses que se botan despois do entroido. Bueno, estamos sempre á espera que morra un burro ou unha burra, porque solemos repartir todas as partes dese corpo, ademais con nombres e señales á persona adecuada, o José de Guende, o Benito de Xendive, ou o Tomás que lle damos as patas de atrás, ou cousas desas. O sea que eu creo que é unha zona pois para poder disfrutar unha fin de semana ou de 5 ou 6 días pois detrás dos follateiros que estamos aí. Eu neste caso, bueno, teño unha certa dúbida. Nós somos, bueno, xa digo, unha parroquia moi pequena. A figura da Bonita, antigamente só eran 4, e eran 4 mozos elixidos. O que era elixido Bonita era un orgullo, porque só eran 4, non? Bueno, indudablemente isto evoluciona, e o que se fixe con ese personaxe, bueno, pois agora hai moitísimas bonitas, non? Efectivamente, nós tamén tivemos unha época onde, cando facíamos entroido, había máis figurantes que a xente mirando, que é o mundo ao revés, non? Isto agora cambiou un pouco, pero houve case uns anos que aquilo era un pouco, bueno, facíamoslo entre nós, non? E éramos bastantes. Vestiades todos. Sí, entón, as bonitas, que pasou? Pois claro, é un traxe bonito, e un traxe emblemático, entonces empezaron a facer moitos traxes de bonita. Bueno, hai que evolucionar, e efectivamente hai que abrirse a xente nova, de tal maneira que agora mesmo, por exemplo, traxe de bonita hai moita xente nova,
E o que pasa é que, claro, que pasa? Que toda a xente nova é urbanita prácticamente, é dicir, as raíces no lugar tenas, pero vanse perdendo. Sí. E entonces, ese urbanismo, que en todo, que, bueno, hai xente que está participando, que ven, que está todos eses días aí, teño unha dúbida de hasta que punto a esencia, incluso galega, do galego, como entroido galego, e en galego, que eso xa é máis, pois vexo como que se vai diluindo, non? Pero bueno, creo que sí que vai haber continuidade porque hai moita xente que ten traxe e que supoño que seguirá, é dicir, que non quero neste sentido ser pesimista. O que pasa é que é un pouco esa dúbida, sí. Dúbida de sí. Que será, a ver, que non sei hasta que punto, non? A esencia esa que non se pode ser moi puristas porque entonces non vamos a ningún lado. Probablemente hai que abrirse, isto evoluciona, isto é un mundo cambiante e pa diante ten que ser, así que espero que sigan, por suposto, non? Tamén hai un tema aí que me interesa tocar, o que sí que necesito son respostas breves, porque ainda nos quedan algunhas máis e creo que temos menos 10 minutos, non? Creo que sí. Entón é a cuestión da aculturación, que é un tema que eu sempre quero tocar, porque eu vou contigo, Toño, pareceme importante, non? Vivimos un proceso de aculturación a nivel mundial, non é algo só que sucede en Galiza, non? Pero a vez hai este boom de entroidos, non? Cada vez máis. Entón non sei se vos pensades que podería servir como unha forma de combate a esa culturación, non? E de reivindicar tamén esa diversidade cultural que hai no mundo, non? E que é necesaria pois, frente a esta uniformización que sucede. Non sei se vos o vedes tamén como unha forma de reivindicar tamén a nosa propia identidade. Sí, eu creo que sí, porque é unha, digamos que é unha espontaneidade. Tú sabes que vas a ver unha cultura, vas a ver unha tradición, vas a ver algo que está arraigado desde centos de anos sin cortarme un pelo. Eu creo que os nosos antergos, eu vivo nunha casa do 1800 e pico e creo que xe ali eu ali creo que xa vexo follateiros, vexo xente que é unha cultura que eu digo, xa era un troido esa transición, ese cambio de estación que temos que intentar seguir peleando para manter estas nosas raíces, estas nosas costumes que nos deixaron nosos antergos e non lle foi tan mal, o sea que divertíanse moito menos porque eu moitas veces imagínome, porque eu igual teño pois excesiva imaginación, exceso de imaginación, e imagínome como vivirían meus bisabuelos, que daquelas chovía moito máis que a chova ahora, nestes épocas no decembro, xaneiro, febreiro, que eran días de xiada, noites frías, e ali todos ao lado dunha lareiriña, e cando dicían falaba de entroido parece que lle cambiaban os ollos, tío. Imagina, non? Que reacción sentirían. Solamente ver ali ao mellor a súa nai ou a súa abuela cosendo os follatiños para que o fora, pois aí temos que seguir pensando de que eso ven desde moi atrás e temos que expresarlo a todo o mundo de que estamos aí que viñan a verlos cando queiran, que estamos aí peso. No teu caso, Raquel, ti como ves? A ver, eu creo que sí, o que pasa que vou por aquí un pouco a nota discordante, porque eu creo que agora estamos nun período onde o entroido ten un proceso de dignificación moi interesante e moi importante, pero precisamente agora, que digamos que está un pouco como de moda, hai que ter un pouco de cuidado, porque o patrimonio inmaterial é algo moi delicado. Evidentemente que se ten que adaptar, non pode ser rígido e estático se quere perdurar no tempo, pero temos que ter cuidado de que non haxa elementos externos como pode ser o turismo ou a creación de eventos, non, que deturpen un pouco que a nosa cultura e o que temos encima da mesa e creen eventos faltos dese sentido, non? Entón creo que aí estamos nun bo camiño, pero que temos que ir polo rego. Ese é un tema moi interesante, a parte que iba a tocar agora xa, eu vou aproveitar xa para sacalo. No teu caso, Eliana, ti como ves, porque claro, hai un debate, non, deste boom de entroido, hai algúns que están, bueno, sufrindo pois
unha presenza moi grande de xente, proceso de masificación, e hai ese debate, non? A aportación, digamos, económica, que para zonas reprimidas pode ser importante, non? E como conxugar todo iso coa necesidade de conservar a propia tradición, porque claro, se esa masificación afecta o rito entroido, entón o entroido xa non existe, non? Entón ti como ves? A ver, eu concordo con ela en que é bastante perigoso. É moi perigoso de turistificar todo e que realmente o que arriscamos é a tradición, é ese sentir, é esa identidade dos nosos ritos, claro, que bueno, eu creo que é perigoso, e hai que ter moito cuidado en seguir conservando o que temos sin... Bueno, eu sempre digo unha cousa, que a veces confundimos, non pensamos que o entroido é do pobo e é po pobo. É dos nosos pueblos, e o que veña de fora está moi ben, que veña e que o vexa e que o disfrute na medida do posible, desde logo, pero non é para eles, non é facer un entroido para o que veña a vernos, no, estamos equivocados. O entroido é noso, é a nosa identidade do noso pueblo, de cada un dos nosos pueblos. Entonces, está moi ben que veñan a vernos, pero temos que conservar o noso, e temos que facer para nós, non para os que veñen de fora. Non para que veñan 3 autobuses a vernos e coman androlla e se diviertan. Non, señores, é noso. E é para nós. E o que veña de fora, benvido sea. Sempre que veña con respeto e, dende logo, respetando a tradición e respetando as nosas reglas dos nosos entroidos. Respetando as nosas reglas. Das nosas figuras que non se tocan. As nosas figuras hai que respetalas desde o primeiro momento e saber onde ves. E saber o que ves e o que te arrisgas. Se che botan fariña, pois neniña, en Viana botase fariña. Se non queres fariña, sinto, non veñas a Viana. E aparte enlazando con isto, que quería preguntarlle a Antón, e xa un pouco vamos a concluir aquí, sí que necesito preguntas respostas moi rápidas, cal pensades, non, que pode ser e que debe ser o papel das institucións, porque moitas veces é unha opinión persoal, eu creo que contribúen a esa masificación, outras veces teñen unha contribución importante, entón sei que é un tema polémico. É un tema polémico en canto que, bueno, eu na experiencia concreta nosa, en principio nós fomos por libre, fixémoslo nós, a nosa maneira, estuvamos bastante incluso, bueno, que así como de lado, porque ao final sempre queren manipular políticamente as cousas, e entonces aí é onde entra un pouco un conflito, non? E iso que dicía, estaba completamente de acordo con isto, que efectivamente o entroido hai que facelo para nós, o que quera oír de fora que se adapte. Falando do tema dese de que agora non se pode facer certas cousas porque a xente se ensida o toma mal. E no lugar, agora xa non se fai tanto. Botábase moitísima merda de vaca. Aquilo acabábase os entroidos con merda de vaca e punto. Unha máquina, incluso ao final con unha máquina de solfatar misturado e punto, e non se protestaba, e non había. Pero agora hai un problema tremendo. Entón, claro, perdese a esencia, porque a xente ven, pero ven dunha maneira que, pois non veñas, non te jodes. Claro, efectivamente. Os troteiros de bande collían o trote do forro de licencia do fundo e puñete cho de cirsa. Fora de traxe de chapeo de camisa blanca. Daban chico trote, pero... É bo que veña xente, sí, pero os entroidos ten que ser nosos, senxebles, por nós, e por ser diferentes a todos, e punto. E cada un, eu digo, hai que ser diferentes, diferenciarse, punto, porque senón, ao final, volvemos a mismo, o que estamos falando. Cada entroido é diferente, cada entroido ten a súa tradición. E mantera, e punto. Tú se vas ali, tens que respetar o... Hai unha cousa que, perdona que xa se acaba, hai unha cousa que é un risco. E o que hai ali. E nós, por exemplo, no momento dado tivemos a sorte, ao mellor, de contactar cos portugueses e fomos a Viana do Castelo, e para nós, que éramos 9, fomos 9, foi un salto tremendo, porque íbamos dun lugartiño a Viana do Castelo, aquel foi era unha capital. Despois fomos 3 anos e despois fomos a Lisboa. Dios mío, entón estamos no proceso ese de que hasta que punto esas celebracións son boas no sentido que levas para que te vexan, que non estaría mal, pero a esencia do entroido é o día de entroido no sitio concreto, e ese é o entroido. No vosso lugar. Entonces, claro, está o dilema entre facer desfiles ou non facer desfiles. Claro, ao mellor vas a Santiago, pois imos a Santiago, pero
efectivamente ten esa connotación que a esencia é o día de Entroido no sitio e coa xente dele do lugar. Eu quería tamén concluir un pouco coa vosa resposta o máis rápida posible, un pouco esta cuestión do papel das institucións, cal pensades vos que debe ser? Vez contigo, Raquel? Eu creo que as institucións deben guiar, deben acompañar, non dirixir. Entón, por ser super concreta, cousas que a mí me parecían super interesantes. Eu creo que calquera teñen que dar ferramentas para que as asociacións poidan levar adiante. Tú deberías poder ir a un concello e decirlle: necesito a protección civil, necesito urinarios públicos, que eu non digo que che teñan que dar todo gratis, pero polo menos que fagan de intermediarios. E logo, xa a nivel de institucións máis grandes como poden ser a Xunta, eu creo que se deberían dar axudas para que entroidos pequenos que queiran fortalecer ou recuperar poidan contactar con xente cun perfil técnico profesional que os poidan acompañar nese proceso de recuperación e que non se fagan recuperacións ao tolo. E teñen que ser axudas nas que despois non se pida nada a cambio, porque non che poden dar unha axudas por dicir, no, pero despois tes de que vir a promocionar en determinados actos. Teñen que ser axudas que non pidan nada a cambio. Creo que tamén sería interesante que se profesionalice o Museo Galego do Entroido, que haxa un perfil técnico e profesional dentro do museo que poida asesorar a entroidos, que tú poideras chamar ao museo e decir: teño esta dúbida ou quero, axúdame onde podería buscar información sobre o meu. E se non, como versión cutre, pero que é mellor que o que hai agora, facer guías de boas prácticas, pois guías de como poder recuperar algo ou como poder organizar cousas, pero eso, acompañar, pero non dirixir. Toño, concluímos Eu contigo. concluí igual que a compañeira, pero nada, que nós tamén, digamos que vivimos nunha zona un pouco máis retirada, non temos esas aglomeracións de Fero, nin de tal eso, nin Verín, nin Xinzo, nin Laza. Somos unhos simples follateiros que estamos intentando recuperar o tema. Bueno, pois, para min as axudas que poda haber por aí, pois, claro, sempre que non teñamos que ser recíprocos de devolverlle favores de patrocinios ou de outras cousas, pero que cuantas máis axudas, pois ben vidas sean, para min, va. Pois sí, pois é un tema moi interesante co que, bueno, os estivemos tocando, daría para moito máis. Tamén aproveito para dicir a xente que se quere saber máis este tema, que sigan Orgullo Galego as xornadas que temos ende hai uns anos, que xa falamos moito destas cousas, pero temos que deixalo aquí. A xente que nos está a seguir, que non o deixe, porque vamos dar paso agora á mesa túas, pero pola miña parte darvos as grazas por estar aquí, agradecer a vosa presenza, parabenizarvos tamén polo voso traballo e, bueno, que agardo que nos poidamos ver tamén estes días no Entroido. Esperamos. Seguro que sí. Os entroideiros ao final sempre os atopamos. Pois sí, pois sí. sempre os atopamos por aí en algún sitio. Graciñas Sí, e nada. grazas a vos todos por esta exposición de Entroidos. Nos continuamos, pero antes de nada vamos facer un parón para cambiar esta mesa e vades a poder, bueno, continuar vendose os vídeos cos que comezamos, non? Ben, pois a Festa da Tinta nace como un proxecto de intervención sociocomunitaria, poderíamos decir, como un proxecto de dinamización sociocultural. Naquel momento, a Asociación de Veciñas e Veciños queríamos, desde a Asociación de Veciñas e Veciños queríamos crear un elemento que xerase maior identidade ou que incrementase a autoestima pois dos veciños e das veciñas, non? A xente maior falábanos dun carnaval naquele momento, dun entroido que se facía nos anos 60 e que fora orixinado, polo visto, pola xuntanza entre dous viúvos, entre un viúvo, Antonio Guimarães, e unha viúva, Gumersinda. Sabemos que o apelido do seu primeiro marido era Benavides, non temos máis datos. Bueno, isto suscitara, polo visto, según os veciños que participaran da organización daquela festa, suscitara a creación ou a realización, a celebración dun entroido que era o Carnaval de Eiroás, e que dentro do casco urbano, que daquela xa empezaba a ser casco urbano, era o único que se celebraba, non? Quitando os entroidos de sociedade, como podían ser o do Liceo ou de outras sociedades e clubes privados. Nós decidimos rescatar aquela festa, que ademais, sigo dicindo, aínda estaban vivos no ano 99 moitas das persoas que participaran na organización daquela primeira edición, de finais dos anos 50, e ao rescatala no ano 1999 nós quixemos incardinala dentro do entroido tradicional galego, dentro do ciclo tradicional.
Por suposto, cambiamos de nome e a celebración pasou a escoller aqueles días que, según os etnógrafos máis, bueno, que máis teñen estudiado a nosa cultura, pois compoñen o ciclo do Entroido. Entón empezamos a celebrar, nas primeiras edicións celebramos co Colexio dos Xoves de Compadres e Comadres, despois deixamos que fora o propio centro quen o fixera no seu interior, e empezamos a celebrar o Domingo Fareleiro, que é o domingo de Septuagésima, no calendario litúrxico, o Domingo Oleiro, que chamamos nós, porque Táboa da Chivite escribe que en Ourense as olas, o xogo das olas, lévase a cabo os xoves de Comadres, ou o Domingo de Corredoiro, o domingo anterior ao Entroido, e deixamos a fin de semana do Entroido sin celebración porque, bueno, na contorna había xa moitas datas con esta festa e pechamos, por tanto, o martes de Entroido. A festa foi medrando, os elementos foron medrando, fomos adotando de máis elementos, valga a redundancia, que o que facían era fortalecer, fortalar aquel proxecto a medida que víamos que iba habendo resposta social, o sea, que a veciñanza parecíalle ben, ou asumía, ou aprobaba, e o seguía celebrando. Entón, aí foi como naceu a celebración da Boda da Pita, que é unha representación teatral en tono satírico do que pudo ser a orixe da festa mesturada con todo o que pasou ao longo do ano, tanto no barrio como no país como no mundo. Creamos unha máscara que é a Pita, que nace no ano 2001, 2002 é o primeiro ano que sae por primeira por completo. Bueno, hasta creamos un postre que non tuvera moito éxito, xa foi unha das cousas que tal. Implicamos os diseñadores e artistas locais, a pintores locais e pintoras que nos fan a imaxe cada ano. Bueno, o que quero dicir é que a propia festa foi enchéndose de elementos que tentaban implicar a sociedade, tanto a veciñas e veciños como a comerciantes, como ao sector cultural, na creación dun elemento que nos representara un pouco a todas e a todos. Iso é un pouco o espírito que hai por trás da Festa da Pita. Para mí a Festa do Entroido é deixar de ser o mesmo, pasar de ser, neste caso, Leticia, a convertirme en pantalla, a convertirme no disfraz ou no personaxe que escolla para ese día. Romper un pouco co cotidiano, cas normas, cas regras que temos no día a día, é escapar de eso cotidiano. Si perdemos a esencia que temos un montón de xino, de sátira, de humor, de interactuar cos veciños, de ser a comunidade, perdemos o que é o Entroido. Pasaríamos de ser o Entroido de Xinzo a ser un carnaval máis, e non queremos que isto pase. Desde a Asociación da Pantalla traballamos moito isto, temos moi presente o que é a tradición, a esencia, o respeto, as nosas máscaras, os nosos disfraces. Traballamos para que a tradición non se perda, pero ao mesmo tempo temos que ter claro que temos que evolucionar e ir cos tempos. Entón, traballamos para que non se perda a tradición e ao mesmo tempo imos adaptándonos aos novos tempos e de alguma maneira evolucionando, para evitar eso, que non se perda a esencia do Entroido. Non perder a esencia e intentar seguir transmitindo o que nos transmitiron os nosos antepasados, que os nosos nenos e nenas sigan mantendo ese espírito de Entroido que hai en Xinzo e, sobre todo, pois, o máis importante do Entroido, que é a máscara da pantalla, o traxe da pantalla. En Xinzo é certo que hai moita xeración detrás que lle gusta a pantalla, que vive a pantalla, pero temos que seguir traballando desde a asociación, desde o pobo e, sobre todo, desde as institucións para evitar que se perda que nos teñamos un Entroido único, non un carnaval. Retomamos esta conversa sobre o Entroido, agardo que estedes por aí, animar a xente tamén a que siga comentando, deixando, as súas opinións, preguntas, etc. E agora entramos xa nesta segunda mesa na que vamos a falar un poquinho sobre retos, oportunidades do Entroido. Cambiamos convidadas e de convidados, vondos presentar antes de nada, comezo pola miña dereita, temos aquí a Xosé Luís Seara, do Entroido da Mezquita, portavoz do BNG de Ourense, benvido e graciñas por estar.
Moitas grazas a vos. Tamén temos a Lía García, que é farrumeca de Sobradelo, benvida. Grazas pola E invitación. pola miña esquerda temos a Beatriz Cuenca do Entroido de Maceda, e vou ler, para non equivocarme, concelleira en trámite de Cultura de Maceda. Benvida. Grazas. E por último temos connosco a Diego Lourenzo do Entroido de Verín, primeiro tenente de alcalde, portavoz do BNG en Verín, benvido, e tamén graciñas por estar aquí. Un placer, grazas a vos. Retomamos un poquinho pois a pregunta coa que concluímos na primeira mesa, e comezo contigo, Xosé Luis, un poquinho, cal pensades, non? Cal pensas ti que debe de ser, pensades vos, o papel das institucións nunha festa popular que é organizada polo povo, non? Bueno, eu concordo co que se dixo na mesa anterior. Eu creo que o papel das institucións ten que ser de axudar, de acompañar, deixando que recaia nos auténticos protagonistas o feito de deseñar e de facer o que ten a ver co entroido. En este sentido hai que tamén moverse nunha liña moi delgada, non? Porque moitas veces hai o intento de intentar ou de querer, asumir, non, e fagocitar ao movimento cultural de base, e ao final eso que acaba provocando en moitos casos é a desaparición, non? E cando falamos de axudar e de acompañar, estamos a falar non tanto de axudas económicas, que son ben recibidas, senón de por os medios humanos, os medios materiais precisos para que se poda desenvolver coa máxima dignidade posible o traballo que están a facer esas asociacións de base, non? Algo tan simple como pode ser, tamén se mencionaba aquí, non? Pois por un autobús para que te podas desplazar, por un local a disposición das asociacións para que podan ter ali pois os seus materiais, para que podan reunirse. Bueno, cuestións como estas son verdadeiramente importantes, probablemente, e para min, quizás as máis importantes de todas, e tamén, evidentemente, as axudas económicas, sin que eso teña que ter un retorno en forma de ter que rendir pleitesía que enche dá a axuda, non? Por tanto, eu limitaríame a decir que axudar e acompañar, deixando que o protagonismo recaia nos verdadeiros artífices que son as asociacións. Lía, no teu caso, cal é a túa visión dun tema que, entendemos que é complexo, non? Sí, eu concordo co que decía Luís, e tamén na anterior mesa falaban, creo que era Beatriz de Maceda, que o que necesitan, e sobre todo en antroidos que se están a recuperar, como no caso de Sobrador e de Xunquera da Envía, que a maioría nacen dos propios veciños, neste caso de Roche un saúdo que se recupere, de a investigación sale de balde, sale dos nosos petos, entonces das asociacións pequerrechas necesitamos ese apoio, pois tan básico, por iso, o antroido de música, unha charanga, hai que pedir unha charanga, hai que concertala con tempo, o Ourense de Entroido, hai en moitísimos sitios, verdad? Contactar o local social onde nos cambiamos, quen abre, quen pecha, a intendencia, unha comida, un licor, unha bica, algo, eso é unha logística que sí que as institucións, sean locais, sean diputacións, teñen que estar aí, vale? No teu caso, Beatriz, cal é a túa opinión sobre isto? Pois a min encantoume como expuxo Raquel, non era, eu son Beatriz. Non pasa nada. Creo que o explicou moi ben. Temos claro que o entroido é do pueblo e para o pueblo. Entón, o papel que ten que ter o Concello, neste caso, as institucións en xeral, é de facilitador. É dicir, temos que estar aí para proporcionar os veciños e as veciñas o que necesiten, a infraestructura, o soporte organizativo, os transportes, a logística, facer de enlace. Pero eu, Raquel dixo guiar, eu nin sequera diría guiar, simplemente, efectivamente, o que decía Luís, acompañar e facilitar. Pero tamén son consciente de que a nosa situación o mellor é máis fácil, quero dicir, en Maceda o entroido roda só,
porque hai un montón de asociacións, desde os comerciantes, as AMPAs, as asociacións dos celos, que están traballando polo Entroido. O mellor en sitios donde non está tan institucionalizado, non é a palabra, tan desenvolvido, o mellor sí que necesitan un poquinho máis de empuxe, un poquinho máis de apoio, non? En ese sentido, pois, o mellor, además de facilitar, pois, pódese promover ou axudar, como decía tamén Raquel antes, pois, con investigación, con un desenvolvemento máis dese patrimonio inmaterial que temos. Diego? Bueno, ben, eu veño dun Entroido, claro, con un número importante de persoas todos os días do Entroido, non? Entonces eu creo que o papel que ten que ter a institución nunha festa popular destas características é de acompañamento, mas tamén é de cauce, de guía, non? Nos tempos que corren, e sobre todo nos entornos máis urbanos, como é o caso de Verín, a masificación é importante e require, bueno, pois que a administración e que as institucións teñamos un papel, pois no que ten a ver, por exemplo, pois coa seguridade, non? Para que as persoas poidan ter entornos seguros, cos seus plans de seguridade, para esa chegada á vila, con eses aparcamentos libres para que todo poida estar organizado, pois a limpeza, etc. Non? Somos e consideramos que o Entroido faino a xente e é para a xente, nós non lle tocamos a liberdade das persoas para facer Entroido, pero sí que procuramos pois ese equilibrio, non? Entre ese Entroido con o inxenio popular, coa creatividade dos veciños e tamén pois con ese mínimo de programación e de organización pois musical para tamén que se den as condicións para que a xente se sinta libre pois para crear, non? Que o Concello de Verín, unha institución como o Concello de Verín non estexa presente nun evento no que por días hai 10.000 persoas no casco antigo sería unha irresponsabilidade palmaria. Tocaches tamén, Diego, un tema interesante que é o que quería enlazar agora, non? Que é o da, a masificación, non? E un pouco as oportunidades do Entroido. Claro, comentábamolo antes, non? De que a día de hoxe os Entroidos pois non son como hai 100 anos. É certo que indubidablemente teñen, digamos, un valor económico no sentido de que hai, o que comentaba eu, non, que hai zonas deprimidas, pois que pode ser un impulso importante para eles, non? Pero a veces a masificación pois pode alterar, non, o desenvolvemento do Entroido e dos ritos do Entroido. Entón, un pouquiño, o pensas ti que se podería, claro, tecer esa fina liña, non, entre unha influencia positiva, non, que dinamice a vila, pero a vez evitar pois cuestións que poidan pois desvirtuar o Entroido. Sei que é unha pregunta complexa. É unha pregunta moi complexa e ademais é unha pregunta que xera un debate moi interesante que non se dá só en Verín, sino que se dá pois en Entroidos tamén onde esa masificación, como pode ser pois o caso xa de Laza algúns días, o caso de Xinzo, falo pois dos da provincia de Ourense, e é un debate que se dá entre, pois tamén, por exemplo, en Verín hai persoas que defenden que a institución non ten que facer absolutamente nada e que todo tería que fluir. Eu dicía antes que sería unha irresponsabilidade enorme, porque despois se houvese cualquier tipo de problema derivado diso, a responsabilidade sempre vai a ser pois da propia institución. Nos aí o que facemos efectivamente é buscar e procurar ese equilibrio. Nos non nos vamos a elementos, vámonos a unha promoción lóxicamente do Entroido no tempo do Entroido. Agora ben, iso non quita que fora do Entroido pois non deixemos de presumir pois da nosa identidade e das nosas figuras, pois como dicía Sabela naquel vídeo, non? Pois o que é o propio capuchón ou o propio cigarrón, que xa é un emblema e é un símbolo de Verín, e que cando ti viaxas por o resto do estado e levas un coche de diante, leva un cigarrón atrás, sabes que esa persoa pois é de Verín, e créase pois tamén ese simbolismo e ese tamén achegamento ao propio, que é tremendamente importante. Eu creo que hai que buscar equilibrios porque hai un impacto económico moi importante, quero decir, non só na hostelería, sino tamén no que ten a ver coas tendas, no que ten a ver coas modistas, etc. O Entroido é un pulmón económico importante para Verín, pero bueno, hai que buscar ese equilibrio. Eu creo que ese equilibrio búscase pois na liberdade, é dicir, en que a institución faga un mínimo que lle teña que ser exixido, pero que tampouco interfira na liberdade da xente para facer Entroido. Son as persoas que fan Entroido. O Entroido, ao fin, é unha festa do pobo, e ao ser unha festa do pobo ten que ser o pobo o que fai ese propio Entroido, pero que a institución pois teña ese mínimo que lle permita a xente facer pois Entroido, facer esa festa viva con un mínimo de garantías. E no teu caso, Beatriz, un pouco como ves da perspectiva do voso Entroido, non? Pois estou de acordo en que é un tema tremendamente complexo, casi
dá medo meterse. Claro, e que ademais como impide, si por exemplo van 10.000 persoas, como faz para que deixen de ir 10.000 persoas? Claro, é que, a ver, somos conscientes de que nun sitio pequeno, deprimido do rural, o Entroido ten un papel importantísimo como motor económico. E por un lado, queremos aproveitar isto polo impacto que ten na hostelería, polo impacto que ten nas casas de turismo rural, non solamente eso, non? Ahora, pois, hai moitos artesanos que empezaron a facer as carautas de Felo e de Maceda, de Marelas, as costureiras, charangas, músicos, pero claro, temos que ir máis alá. Unha explotación turística hai que facela con sentido común. Decía a miña profesora de fai un montón de tempo que é o menos común dos sentidos, non? Facelo con sentido común favorecerá o noso desenvolvemento, pero claro, aí penso que temos dous riscos. Por un lado, temos o impacto, por decirlo de alguna maneira, medioambiental. En unha vila pequena como é Maceda, o Día da Marela, por exemplo, que últimamente tamén está se nos indo un pouco das maos, que chegue xente en autocaravanas, en campers, esa xente ten xera residuos, ten que ir ao baño, todo eso hai que xestionalo, non? É complicado, xestionar os aparcamentos, é todo complexo. E por outro lado, corremos o risco de desvirtualo, quero dicir, un Entroido descontextualizado pode convertirse nun produto comercial, e nós non queremos vender un produto, como decían antes os compañeiros da mesa 1, vender un produto, unha mascarada no sentido máis peyorativo da palabra. Non queremos que o noso Entroido se convirta en eso. Buscar o equilibrio entre os dous puntos é moi complicado. Eu penso que aí os concellos e as institucións sí que temos un papel para intentar regulalo, inda que, como digo, é un tema complexo e moi difícil de xestionar. Lía, ti como ves? A ver, nos partimos, eu estou nun entorno rural e estou rodeada de Entroidos que vin que estaban moi masificados. Entonces, claro, no caso de Sobradelo de Xunqueira, é certo que levamos desde 2013 investigando e 2017 saindo. Entonces eu xa vivín sendo un Entroido que empezamos a ser visible e que está aí a ver certa masificación, é dicir, e isto como se vai a xestionar? Pois a mellor éramos, imagínate, 20 farrumecos e 80 fotógrafos, que hai que respetar a entidade do Entroido, pero tamén necesitábamos tamén artellar o que dicía antes, esa logística, dicir hasta onde, dicindo estamos no rural, temos que respetar o medio ambiente, non podemos entrar nas casas así como a quen, entonces é complexo, e aí é o que falábamos, as institucións sí que teñen que estar como facilitadores e acompañantes, pero neste momento eu entendo que falábamos na mesa 1, o Entroido mola. Mola moitísimo. Mola Laza, mola Castro, mola Maceda, mola Sobradelo, todo o Entroido de Ourense e de outras provincias está molando, e creo que está habendo unha masificación, pois eso a mí me parece, claro, é que o que dicía un tema polémico, autobuses, deixar, claro que dinamización, pero temos que ver se temos hostais, se temos esa infraestructura de poder dotalo, non? A min eso me preocupa. Claro, efectivamente. Luís, no teu caso, ti un pouco que visión tes este tema? Bueno, eu teño unha dupla visión. Por unha parte, como membro dunha asociación que é os Galos de San Pedro da Mezquita, no Concello da Merca, nós estamos todavía nesa fase inicial, non? De dármonos a coñecer. Aínda é moi pouca a xente que ven a Mezquita, por tanto, bueno, somos todavía un Entroido salvaxe nese sentido, non? E despois eu como portavoz do Concello de Ourense, en donde, bueno, aquí se vivencia o carnaval, que non o Entroido, dunha maneira que a min preocúpame, porque eu creo que o primeiro que hai que definir é que queres ser, non? De maior, que modelo de Entroido de carnaval é o que queres definir. Aquí parece que hai quen aposta por convertir Ourense no Magaluf do noroeste da Península Ibérica. Bueno, pois eso ten ou pode ter unhas consecuencias concretas e directas, non? E no caso concreto pois da Mezquita é evidente que o impacto económico non é o impacto Ourense. Que o Entroido ten un impacto económico positivo é evidente, e iso non se pode negar,
ten un impacto positivo para, xa o dixo Diego, para o sector da hostelería, tamén para o pequeno comercio. Eu voto de menos que aquí, a nivel de provincia, se faga un estudo serio e riguroso de cal é o impacto real do entroido, non? Porque eso non só nos axudaría a ter datos e cifras máis concretos, non? Para non falar en abstracto, e segundo, porque seguramente tamén nos axudaría a ver como, de que maneira podemos mellorar para precisamente que ese impacto económico sexa maior e mellor, non? Hai sitios en donde se está facendo o cambio do tempo, falo dos carnavales principais, non? E por dar algún dato concreto, liei estes días que o Carnaval de Tenerife cifra aproximadamente entre 40 e 45 millóns de euros de impacto económico. No de Cádiz están aproximadamente entre 25 e 30, incluso no de Badaxoz, que é un dos carnavais tamén emblemáticos a nivel do Estado, falan de aproximadamente 15 millóns de euros. Bueno, pois eu creo que ese sería un estudo que perfectamente se podía facer en colaboración con a Universidade de Vigo, que podía, bueno, arroxar luz, é dicir, se as cousas que estamos facendo están tendo ese retorno ou non é tal o retorno e o que estamos indo a un proceso de masificación, de turistificación que o que acaba provocando efectivamente o efecto contrario do que se pretende conseguir. Efectivamente, eu tamén a solución, non sei cal pode ser, eu sei que nesta canle de orgullo galego, o antropólogo Rafael Quintía, que a quen lle mando un saúdo, dicía que igual unha das solucións podería ser que se cada persoa no seu sitio recupera o seu entroido, non? Eso serviría incluso para sacar xente destes entroidos tan masificados, non? Pero sí que é certo que é un tema moi complexo e que estamos falando do seu valor económico, non? Pero continuo contigo, Luís, quero falar un pouco do valor social, non? Porque, claro, os entroidos, digamos que serven para reforzar os lazos comunitarios, non? É un xerador de identidade, dinamiza, especialmente pois en lugares máis despoboados, non? Dinamiza, une a comunidade, a xente relacionase entre ela, bueno, aumenta a autoestima, non? E eu creo que, non sei como vedes vos, que neste sentido, e alén do económico, non? Eu creo que ás veces falamos pouco do beneficio social que ten, non? Efectivamente. Bueno, eu, perdóname, e permíteme que faga un pequeno inciso. Nós, dentro do debate que levamos tendo desde, bueno, que nos constituímos como asociación, aínda que había xa persoas que se vestían de galo, e as que hai que agradecerlle que eso pervivira no tempo, nós tivemos ese debate, e temos ese debate permanentemente a respecto, bueno, de que temos que facer. É bo ter visibilidade, pero ao mesmo tempo tamén hai xente, entre elas eu, o recoñezo, bueno, que creemos que o entroido ten que ser para disfrute do povo, non? Sin pechar das portas absolutamente a ninguén, non? Dito iso, efectivamente, o entroido non é, como adoita dicir Turismo de Galicia, o carnaval galego, non? Unha cousa é o carnaval e outra cousa é o entroido. O entroido é a conexión entre o pasado e o presente, é un sinal de identidade, e tan é así que o entroido acaba de ser hai pouco tempo declarado ben de interese cultural por parte do Parlamento de Galicia. Cando ti declaras algo ben de interese cultural é porque eso que estás declarando ben de interese cultural é algo a preservar. Por tanto, aí o que pretendemos o que queremos é preservar a nosa identidade. E na medida en que preservamos a nosa identidade e que conectamos o pasado co presente, estamos reforzando os lazos entre a comunidade. E reforzar os lazos entre a comunidade significa que, de alguna maneira, esa é unha sociedade que ante este tipo de cuestións, non? É unha sociedade que se conecta, non? E iso para min é absolutamente fundamental. Eu creo que importante é o impacto social e económico do que falábamos antes, pero para min quizás máis importante é o beneficio social que ten o entroido nas comunidades, especialmente nas pequenas, como é o caso da nosa.
No teu caso, Lía, que tamén ves un entroido rural que non, digamos, non está afectado por esta masificación, pero creo que sí que ten un beneficio social que ti nos podes contar moi ben, non? Sí, mira, o beneficio social, aparte xa parto de que, bueno, desta asociación cultural a través de Roche e todos os compañeiros que formamos parte dos Farrumecos, tamén incido moito na comunidade educativa. Eso é un impacto importante. Este ano alegreime moitísimo que máis da mitad dos farrumecos eran pequerrechos. Entonces eso fai o que decía Luís, artellar o noso pasado co noso presente, a nosa identidade. O antroido é cultura, é propio, é como idioma, temos miles de formas de chamarlle o entroido. Os rapaces empezan e teñen que saber por nós que é iso. Entonces eso fai comunidade, a comunidade futura, o que decía no caso de Maceda, temos felos futuros, temos eso. Sí, posiblemente o que decía, temos impacto económico, seguramente máis, pero a min o impacto que teño na miña comunidade cos meus fillos, os meus parentes todos, estemos integrados e dicir, bueno, isto é a nosa cultura, isto forma parte de nós, e os rapaces están eso, e consideraba que no ámbito educativo habría que reforzar, que se está reforzando moito máis todo este tipo de entroidos. Que ademais son o futuro. É o futuro. De feito, vos lo digo, de a mitad de farrumecos sentímonos especialmente orgullosos que eran pequerrechos do CIP Padre Crespo, nenos que veñen escolarizados do entorno da Ciralla, da Allariz, de Xunqueira da Envía, Sobradelo, etc., da Limia. Entonces eso é un orgullo, nunca mellor dito, un orgullo galego que crear esa comunidade cos máis pequerrechiños. E no teu caso, Beatriz, que tamén, bueno, falábamos antes, comentaba Raquel, non, que se está aí recuperando moitísimas cuestións en Maceda. Eu creo que eso, todo iso, non, e todo o que leva, quer dicir, porque o que vemos ten detrás un traballo moi grande que efectivamente non fortalece, ten un beneficio social evidente, non? Obvio, a min pareceme o punto fundamental. Eu, mira, levo 24 anos vivindo en Maceda. En todo este tempo creáronse dúas asociacións de felos, os da Corga da Serra e os das 12 parroquias, de 20 anos para cá. Cando eu cheguei apenas enchía un autobús de felos, agora son 2 autobuses e hai que casi que reservar con tempo, non? No colegio antes os nenos disfrazábanse, agora máis da mitad dos nenos o día que é de disfraz libre van vestidos de felo. Creáronse, pois, a xente nova tirou por dende fai 10 anos para cá pola baixada da Marela, agora a xente nova de Carguizoi polo fiadeiro de Carguizoi, agora está collendo pulo tamén a foliada, o fiadeiro de Calvelo, incluso as AMPAs fan obradoiros cos pequenos para facer as súas propias carautas, os blouros, en fin, toda esa colaboración entre veciños e as veciñas é fantástica. E a mí hai un punto que me parece fundamental, que tamén o dixo Raquel antes, é a conexión interxeracional. É dicir, o que a xente nova, para recuperar algo, fale cos abuelos, pregunten isto como se facía. Cando empezaron ca Marela foi porque atoparon unha Marela antigua nun baixo dunha casa de tío, era isto porque foron tirando do fío hasta que recuperaron o tema da baixada Marela. A min pareceme increíble o sentimiento de orgullo que ten un pueblo tamén cando pos no mapa. Ahora todo o mundo sabe onde está Carguizoi, todo o mundo sabe de Maceda polo entroido. Entón, ese sentimento de pertecer a algo que tú contribuíches a desenvolver e a desarrollar é fantástico. E mesmo no que falábamos antes, de evitar a masificación, penso que todas estas asociacións das que falei son moi conscientes. Non sei se seguides as redes sociais de Carguizoi ou da Baixada Marela, eles mismos intentan autorregular este tema, establecendo normas para os aparcamientos, para o respecto ás figuras do felo e da Marela. Son conscientes de que isto queremos que sexa e que siga sendo noso, para disfrute dos veciños. E efectivamente, como dicía antes a nosa compañeira, que quera vir de fora a disfrutalo, é benvido, sempre e cando se faga dende o respecto. Entón, esa sensación de orgullo, de pertecer a algo, de colaborar, de contribuir, é o que penso
que nos interesa conservar. É dicir, interésanos promover algo no que os veciños sexan os organizadores e os participantes. Eso é fundamental, que eles participen e que sexa noso. Diego, Sí, eu creo que alén do económico, non, que é importante, do que falábamos anteriormente, o beneficio social é evidente. Creo que hai unha conexión enorme co que ten a ver, non, co sentimento, con todo o que nos move por dentro cando chega o entroido. Para min o entroido é terapéutico, sempre o dixen. Non hai mellor maneira que ir ao entroido para recuperarte de absolutamente todo. E efectivamente eu nesa conexión, aínda este domingo, non, que era o domingo de Corredoiro, bueno, eu sempre digo, e é unha evidencia, en Verín sempre en Verín non nos disfrazamos de cigarrón, en Verín vestímonos de cigarrón, e non é un simple vestir a un cigarrón, é todo un ritual que está dotado dunha serie de pasos, de procedementos, que está acompañado tamén de moito sentimento. Eu son cigarrón, este domingo de Corredoiro non me vestín, pero tive a oportunidade de vestir pois as miñas amizades, e aparte tiven a gran sorte de que a miña fillada e o meu primo pequeno se vestisen por primeira vez de cigarrón. Entón eso é como o orgullo máis grande cando baixas as escaleiras e escoitas pois esas chocas do cigarrón, ou cando te vistes por primeira vez, pois esas lágrimas que che caen debaixo da careta de cigarrón, pois aí están, non? E eu creo que ese beneficio é todo o que se crea en todo en torno a eses ritos de acompañamento, todos os entrenamentos previos tamén, que xa os venres anteriores pois moitas pandillas de cigarros saen a entrenar, bueno, pois todo ese ambiente que se crea aí é tremendamente positivo. E despois, no máis xeral, non, hai que ter en conta que neste país temos unha cousa que é extraordinaria, non? Somos o territorio do Estado con maior número de núcleos poboacionais, non? O Estado temos aproximadamente a metade dos núcleos poboacionais do conxunto do Estado. O Estado español ten 67.000 núcleos de poboación, dos cales no noso país, en Galicia, temos 33.000, non? A pesar de só representar o 6% da poboación. E ver que moitísimos núcleos se recuperan, se poñen en valor todos eses entroidos que estaban perdidos ou que xa están recuperados e se sigue apostando por eles e se mantén esa singularidade, que creo que é unha obriga que o poñamos colectivamente en valor, non? Ao final somos depositarios dunha rica tradición histórica e que se ve ademais en tantos núcleos de poboación. Eu creo que é un orgullo galego nunca mellor dito. Eu, se me permites un pequeno inciso, falamos do beneficio económico, falamos do beneficio social, pero ten un retorno emocional que é absolutamente incalculable, non? Nós, por exemplo, saímos o domingo pola mañá, imos casa por casa, e ver as caras da xente cando te reciben ofrecéndoche o mellor que teñen, non? Hai incluso unha muller dali da parroquia que se levanta a mañá cedo para facer as rosquillas para cando cheguen os galos estean recén feitas. Bueno, a cara desa xente maior, que moitos deles tiveron a posibilidade de vestirse de galos antes de marchar a emigración, e ver como lle caen as vaguas dos ollos, bueno, non hai forma de pagalo, non? É algo absolutamente fantástico que ao final o único que fai é retroalimentar pois o feito de que nós sigamos traballando para recuperar o entroido. E despois tamén quero dicir unha cousa, porque pode dar a sensación de que as nosas asociacións son entes pechados, non? E que non, hai persoas que chegaron hai moi pouco ao pobo, son veciños de Novo Cuño, que se integraron no pobo e que desde o primeiro día se visten de galos. Por tanto, isto non é unha cuestión exclusiva da xente que nacimos ou vivimos aí desde hai moito tempo, non? Eu creo que iso tamén é importante, porque tamén é unha maneira de abrir, non? De abrirnos ao mundo, non? Luís, logo vou contigo, Diego, e con bolas dúas tamén. Sí que quero tocar un tema que xa faláramos antes un pouco, que é o proceso da aculturación que vivimos, non? Claro, se vemos a cultura galega é unha cultura moi rica, moi diversa, non? Temos procesos de recuperación do entroido, pero tamén na que falamos aquí, por certo, hai uns meses, non? Sobre defuntos, o Nadal, todas esas tradicións, o San Xoán, que están
cada vez indo a máis, non? É como unha especie de resistencia cultural frente a esa aculturación. Entón, quería preguntar un pouco se pensades, non, que precisamos un gran pacto a nivel galego que fortaleza estes procesos de recuperación, ou xa asentados, existentes, incluso pois que poida haber registro de todo isto a nivel galego, que se poñan antropólogos e antropólogas a disposición de todos estes procesos de recuperación. Bueno, un pouco a vosa visión sobre este tema, porque estamos falando de moitas cuestións, pero vai moito máis alá do Entroido, non? Bueno, hai moito feito, pero queda moitísimo por facer, non? E aí, evidentemente, as administracións, as institucións, eu creo que teñen que xogar tamén un papel sobranceiro. Eu antes, cando falaba da declaración de Vic, facío con toda non? Con todas as consecuencias. Decir, no momento que ti declaras algo VIP é porque queres preservalo, non? E se queres preservar algo é para precisamente que non se contamine, non se deturpe, porque ao final o problema que estamos tendo aquí no país é que fenómenos de fora, véxase Halloween, véxase Papá Noel, pois acaban ocupando o espazo de feitos tradicionais e figuras tradicionais que xa temos no país, non? Por tanto, claro que fai falta un gran pacto, como fai falta un gran pacto por a lingua, pero para chegar a ese gran pacto, o primeiro que hai que facer é creer no país. Se non se cree no país é moi difícil chegar a ningún tipo de pacto, non? Por tanto, bueno, pois eu reclamo ese gran pacto, un gran pacto pola cultura do país, un gran pacto polas tradicións do país, un gran pacto pola lingua do país, porque se somos o que somos como galegos é pola lingua, pero tamén por cuestións como estas das que estamos a falar, non? E ademais que aquí falábamos hai uns meses neste ciclo de Sen Ourense non hai país do Halloween, de como afecta as tradicións e defuntos, non? Claro, isto sería semellante pois como se sustituímos o cigarrón, bueno, todas estas figuras pois por adoptar o Entroido pois o Brasil de Tenerife, non quero dicir realmente algo semellante, non? Entón, vou contigo, Diego, un pouco que visión tes ti sobre este tema? A ver, eu coincido plenamente con Luís, non? Non discrepo con el en absoluto. É certo que nesta perda de identidade que nós estemos hoxe aquí sentados, que estemos falando de que este país foi capaz en tantos núcleos de poboación recuperar un Entroido, que somos capaces de manter a tradición viva, para min é un exemplo claro da resistencia de como pobo que temos, non? Somos un pobo que resiste a estas novas ondas de perda de identidade, que sobrevivimos, ademais, non? Porque no caso concreto de Verín, no propio franquismo, un pasou en moitos entroidos galegos, a finais dos 50 o propio goberno civil autorizaba os bailes con mascarita, é dicir, con esa perda de identidade cando era terriblemente prohibido por todas as leis. Por que? Porque sabían que ese sentimento era tan forte que non podían ter nada para prohibilo. Ou temos documentado en Verín como tamén a principios dos anos 60 estábase reformando que xa a Avenida Luís Espada con adoquís, e ali pertiño estaba as casas da Garda Civil, e intentouse prohibir un destes bailes de primavera que se chamaban do Entroido, e houve un ataque con adoquís contra a Garda Civil, non? Entonces somos depositarios tamén, efectivamente, desa tradición, desa resistencia. Debe ser tamén un orgullo importante para nós que, a pesar destas novas ondas de perda de identidade, sexamos capaces de resistir, e os temos, ademais, poñendo en valor. Ademais, os entroidos galegos teñen algo que a mí me parece fundamental, que non están vinculados a un estatus económico ou de beleza, como poden ser os carnavais pois de Venecia, ou como poden ser os carnavales, non, dos que falaba antes Luís de Canarias. Non é un entroido pois moitísimo máis libre, do que cada quen interactúa como quere con el, e eu creo que esta fonte viva tamén é esperanza para o futuro, sen dúbida. Lía? Comparto absolutamente o que decides, digo que tamén hai moito feito, pero hai moito por facer, porque temos que seguir recuperando oralmente todo o que temos, a nosa identidade, etc. Afortunadamente, cada vez estamos en máis entornos culturais a través das asociacións, etc. E iso é importante. No caso de Sobradelo, un caso en concreto do Xunqueira, apenas había entroido porque ao redor tiñamos a Maceda, tiñamos a Baños de Morgas, tiñamos a Arnuide, temos a Laza, temos a Xinzo, etc. Entonces, neste caso, recuperar, como se está recuperando
esta figura temos que seguir preservando e temos que seguir pues, continuando esa labor. Beatriz. Totalmente de acordo. O Entroido forma parte da nosa identidade cultural como pobo. Como tal, un pacto galego que fortaleza e contribúa a manter a nosa identidade é fundamental. Tamén é verdad que calquera tradición ou calquera seña de identidade ten que ter alma detrás, é dicir, eso o recupera o pueblo e o mantén o pueblo. Que papel terá ese pacto? Pois un exemplo moi concreto. Si nos proporcionamos orzamento este ano para facer o Entroido, faise un Entroido maravilloso, pero para o ano cortamos o chorro, pois probablemente haberá cousas que se vayan perdendo tamén co tempo, non? Entón, ten que haber unha estructura permanente que asegure que isto vai se manter e que vai crecer con xeito e con sentidiño. E tamén bueno, teño unha pregunta, non? Eu vou contigo, Diego, que temos representantes políticos tamén do BNG, pero quero falar un pouco en xeral, non, do nacionalismo. Como pensades, non, que ten que enfrentar un fenómeno cultural tan importante? Falo pois a nivel xeral, institucional, político, bueno, como espazo político, etc. É unha pregunta tamén complexa, pero... Sí, eu creo que o Entroido ten que estar por enriba de calquera cuestión partidista. Non? É unha cuestión que ademais batería de frente, porque o espírito do Entroido sempre é o espírito da burla. Nós, por exemplo, temos moita tradición pois, dese humor que nos trae o propio Entroido. Eu creo que o nacionalismo non deixa de ser unha identificación forte, unha identificación poderosa co noso pobo e coa súa historia, coa súa tradición, e o Entroido para min é o elemento tradicional que defínenos tamén a nosa identidade como pobo. Por lo tanto, eu creo que o nacionalismo no seu conxunto debe artellar mecanismos sempre de defensa do tradicional, porque en base a eso tamén se construe a identidade e se construe realmente o que somos. Beatriz? De acordo tamén, quero dicir, volvendo ao de antes, dado que o Entroido forma parte da nosa identidade cultural, nos como nacionalistas temos interés en desenvolver a nosa identidade cultural, pero o Entroido é do pueblo e non podemos nin debemos apropiárnoslo. Pero sí debemos contribuir a que se desenvolva como evento turístico con sentido común. Algo fundamental é empregar esa plataforma cultural que nos dá o Entroido para facer eso, cultura e educación. Acompañar o Entroido con un fundamento na historia, na cultura, nas escolas, con exposicións, con todo este tipo de desenvolvemento cultural que tan arraigado pode estar no Entroido. Por supuesto, dar apoio o que falábamos antes, ¿no? Apoio financiero, apoio logístico, asegurar que se desenvolve de unha maneira respetuosa, asegurar tamén incluso a diversidade e a inclusión. Cada vez temos máis etnias, máis culturas, máis xente de fora vivindo nos nosos pueblos. É interesante e bonito tamén que participen nesto. Lía? Falamos xa desa liña, o que decíamos, o Entroido é de todos, e temos que divulgar e temos que facer que chegue a máis xente, pero tendo en conta que a nivel, para mí o Entroido é o que falamos, é ser meu, de toda a vida, nacionalista, pensar no Entroido meu, pero teño que respetar o entorno no que se fai, e iso a veces... Eso sí que a través da cultura, a través de exposicións, a través de charlas, invitar a xente que este viva e que poda recordar, pois traer algunha foto, algún libro, porque hai recuperacións de historiadores etnográficos. Eu me fago referencia moito o Elixio Rivas na Limia, que xa faría referencias a isto. Eso falta parte unha difusión educativa. Para mí me parece interesantísimo seguir potenciando isto. Luís? Bueno, o nacionalismo é sinónimo de defensa do propio, do identitario. Nese sentido, o Entroido conecta directamente co que é o nacionalismo, pero tamén, efectivamente, eu concordo, hai que ter a precaución de non querer patrimonializar nin apropiarse
de algo que é do povo e que o povo sinte como seu. Por tanto, o que decíamos ao principio, non? Acompañar, axudar, dar as ferramentas para que ese instrumento que é do povo, ese patrimonio inmaterial que é do povo, se poda coidar, preservar e legarde á xente que ven, aos nosos mozos e mozas que se están incorporando pois nas mellores condicións posibles. Estamos tocando tamén temas moi interesantes, pero estamos xa no final. Eu creo que me dá tempo, que me digan por aí atrás se me dá tempo a facer o cuestionario. Eu creo que sí. Entón, vamos a tocar, bueno, serie de preguntas que facemos en todas estas conversas sen Ourense non hai país. Diego, comezo contigo. Entón, vai aí un cuestionario, resposta rápida, e é que nos recomendes un entroido que non sexa o voso, claro. Vale, pois eu recomendo un entroido que non sexa o de Verín, recomendo por proximidade o de Laza, por mantemento ademais da tradición e por toda a afinidade persoal e de cariño que teño coa xente de Laza. Tamén un libro? O ensaio sobre a cegueira de Saramago. Un monumento? O Castelo de Monterrey, a pesar do uso que están facendo del. E un creador ou creadora de contido en galego, serve escritor, escritora en redes sociais. Ouque.gal, sen dúbida. Dito queda, é moi recomendable, sen dúbida. Beatriz, vamos contigo, un entroido. Pois coincidimos, Diego e eu, o de Laza, porque por proximidade, porque nos cando para un pouco a troula en Maceda, vamos pa Laza sempre, o luns e o día de Laza. Pasámolo divino. Un libro? Pois tenme subyugada o último de Carlos Cayón, el de Máxicamente Bella, Eternamente Nova. Moi bonito, moi recomendable. Un monumento? O Mosteiro de Santa Cristina, que me encanta. Un creador, creadora de contido en galego? Pois o Xulio Conde, que ten sempre a Maceda no corazón e na cabeza, é un gran embaixador do noso pueblo e que vamos a ver se o facemos fillo predilecto. E eses vídeos sobre os felos e sobre o vosso entroido que son xa moi coñecidos. Lía, tocouche un entroido. Pois é moi complicado porque de toda a provincia, bueno, non podría, encántame todos, non podría dicir, pero bueno, hai un que fai tempo que non vou e non a mellor e empeza seguramente a estar masificado, o Imbra, os martes, os fachós. Maravilloso, ou luz as tabernas cando se abren para todo o mundo, os veciños que nos abren. Maravilloso. Un libro? Un libro, Elixo Rivas, A Limia. E un monumento, Elixo a miña colexiata de Xunqueira da Envía, o claustro e o órgano. E un creador ou creadora de contido galego? Estou con vos, Orgullo Galego, Rochi, hai moitísima xente que faces uns contidos maravillosos e divulgatorios para aprender. Recomendadísimo tamén. E por último, Luís, un entroido? Pois a min especialmente gustame o de Vilariño de Conso. Moi recomendable tamén. Esa zona ten uns entroidos que, bueno, son o entroido e a paisaxe, e a mística, son moitas cousas. Escoitas eses fulións aí rodeado da montaña, non? Sí. Un libro? Pois recomendo un libro para coñecer o que é esta provincia, que é Os Baltar, de Cristina Guete, amiga miña. Entroido moi interesante tamén ese. Interesantísimo. Moito entroido. Mais que entroido carnaval. Sí. Moito entroido aí detrás, aí des, moito, a verdade que sí. Moita carouta, sí. Un monumento? Bueno, pois a igrexa de San Pedro da Mezquita. Moi recomendable tamén. Eu tamén teño a oportunidade de coñecela, que ademais o ano pasado estiven os galos a Mezquita, e tamén moi... Como ti non os podes recomendar, vou nos recomendar eu tamén, que a verdad que... E ademais garda, non? Ese entroido de antes, non? Que en outros sitios non podemos ver. Estamos aí, tentamos. E un creador ou creadora de contido en galego? Bueno, pois varios. Dous que estades aquí agora mesmo, Ouque e Orgullo Galego. Pois, sí, sigo insistindo que moi recomendados e que a xente os siga. E nada, pola miña parte, darvos as grazas por poder estar aquí. A verdade é que, bueno, sí que
eu tiña máis preguntas na cabeza para facervos, pero sei que non podemos estar aquí todo o día, e hoxe que estes formatos audiovisuales pois demandan, non, pois contido, bueno, máis ou menos bueno, que non sexa moi longo, non? Pois deixámolo aquí, pero como digo, darvos as grazas tamén para benizarvos polo vosso traballo e pola vosa implicación nos vosos entroidos, que creo que é parte, non, do que falábamos antes, a súa conservación, que a xente faga parte dele, que o povo faga parte dele. Entón, nada, darvos as grazas. No, gracias a vos. Gracias a vos. Bueno, a xente que estades polo chat, darvos as grazas novamente por estar aí. Tamén puiden ver que, bueno, houve xente que entrou tarde, pero dicir que dende xa esta conversa queda subida na canle de YouTube. Mañá estará subida en formato podcast no iVoox, no Spotify. Aí tedes, porque quero recomendar, non, estas conversas sen Ourense non hai país, tedes dúas conversas máis, unha sobre o ciclo do outono, defuntos, Samaín, Magosto, Nadal, etc. Tedes outra conversa de xaneiro do ano pasado, no que falamos tamén xa de cuestións máis políticas, sociais, económicas, etc., que recomendo seguidas, e nada máis, deixámoslo aquí. Seguro que este ciclo terá continuidade. Desfrutade do Entroido. Recoméndovos tamén as conversas que temos en Orgullo Galego para saber máis pois esta diversidade de entroidos. E nada máis, moitísimas grazas, boa noite e desfrutade do Entroido. Hola, benvidos a Seisalvo. Vamos a explicar o entroido que facemos aquí. No seu día había domingo falereiro, vale, que facíase con borrada, porque a fariña escaseaba, pero eso xa, agora mesmo, ese domingo falereiro perdeuse. Entón temos o domingo leiro, vale, é o primeiro, unha semana antes do entroido, vamos a buscar a nosa familia entroideira, Paquita e Nicanor, son os nosos mecos, garantes do entroido, que os vai, cada ano, os gardan nunha casa. Os gardan, os protexen e son os encargados de vestilos po entroido dese ano. Entón, o domingo leiro vamos a buscalo, damos un percorrido polo pobo, para que a xente se entere de que xa comeza o entroido, e despois vamos á praza. E na praza temos o xogo das olas, vale? Tanto participa todo o mundo, pois hai olas pa nenos, olas pa maiores, as olas das mulleres, dos homes. Agora facemos tamén piñatas pos nenos, e despois, pois, música e baile. O seguinte día que celebramos en Seisalvo sería o domingo de entroido, sería, pois, antes, pois, era eso, disfrazarse co que tiñas pola casa, salir un poquinho de música, e agora, dende 2011, pois, sí que estamos facendo regularmente unha gran xuntanza, pois, de comida, unha comida bacanal, cocido de entroido, e xuntámonos todos xa disfrazados, e despois da comida, pois, música, todos os nenos xogando, pois, entroido na rúa, o entroido pide rúa, e pide música, e pide cachondeo. O día grande, vale, isto sempre foi así, históricamente, é o martes. O martes de entroido é o día das comparsas. Entón, aí o primeiro que facemos é un desfile grande por todo o pobo, con toda a xente disfrazada e as comparsas. Vamos á Praza Maior, ali as comparsas fan o seu teatro, ahora hai algo de teatro, hai algo de cantares, hai algo de rimas satíricas, un pouquiño así, e despois, pois, máis baile e cachondeo. Despois, ao final, sacamos a Paquita e Nicanor e o Vicentiño, que ahora Vicentiño é o seu fillo, é unha figura máis recente, e a sacamos do balcón da casa onde estén, custodiando o entroido, os levamos por un percorrido, vale? Este percorrido, pois, é histórico, ten que ir por unhas rúas sí ou sí, entre as canellas, e volvemos á plaza. Facemos un lume simbólico, vale? Antes quemábanse os corpos dos mecos, agora xa non, facemos un lume simbólico e despedimos, entregamos os mecos á seguinte familia que os vai guardar para o ano seguinte. E o día seguinte, o mércores, o enterro da sardiña, choramos como desconsolados porque falta un ano para volver a vivir o entroido. Vale, simplemente engadir que unha celebración ancestral, levamos moitos anos, a Paquita, esta cabeza, máis ou menos data de 1902, e o Nicanor, pois, é un poquinho máis moderno porque se deteriorou moito e nos 67, máis ou menos, volveron a facer. O Vicentiño naceu nos anos 50, máis ou menos, estivo 4 anos, houve unha desgracia que a persoa que o guardou desapareceu, pois hasta que no 2011 máis ou menos se volveu a recuperar. Entón, o Vicentiño non ten cabeza histórica, por eso non está aquí,
el está xa, ainda é novo, o rapaz. Está por aí. Entón, nada, convidarvos a vir ata Seixalbo algún dos nosos días, sobre todo, pois, disfrutar o Entroido, que xa estamos nel.